Paso a dar conta do tratado na Xunta de Goberno de hoxe. Como podedes ver, son poucos puntos porque tuvemos un par de xuntas de goberno extraordinarias. Sabedes que é fin de ano, principio do outro, estamos na fase de aprobación de orzamentos, co cal a actividade está bastante centrada niso. Como podes ver no resumo que vos deron, no punto punto número 2, autorizamos a excepcionalidade do cumprimento das condicións de habitabilidade reguladas no decreto 29/2010. Concedemos licencia para a rehabilitación de edificación con destino a vivenda unifamiliar na rúa Vasquiños 8. Por explicar un pouco, a autorización de excepcionalidade é que vivendas que están en cascos históricos ou en zonas de plans especiais que non cumplen a normativa actual en canto a tamaños de fiestras, a espazos habitables, se lle pode dar excepcionalidade en función do valor que ten a ubicación dentro dese plan especial ou casco histórico. Logo dimos conta da sinatura do convenio entre Finsa, Maderera e a Asociación de Antigos Alumnos da Universidade e o Concello de Santiago para a instalación de sinalética na Alameda. Este convenio tradúcese en que a empresa Finsa aporta de materiais e deseños propios uns postes de madeira de piñeiro do país para colocar en exteriores, cunhas placas que sinalamos 72 árbores, digamos, especiais ou sinaladas na Alameda, con información en texto, con información en braille e cun código QR que remite á páxina de Parques e Xardíns onde se pode completar dita información. Logo tuvemos dúas urxencias, dúas accións. A primeira para requerir o pago ao Banco Popular Español do aval constituído no seu día por parte da empresa non me saera o nome, Bros, a empresa Bros, para o local que cederon, que permutaron co Concello a cambio dunha finca en San Lázaro que estaba onde estaban as antiguas casas sindicais nas obras. Constituíse un aval, dado que se incumpliron todas as condicións que tiña ese contrato de permuta, pois solicitamos a execución do aval e na segunda acción solicitamos a nulidade da hipoteca que consta sobre ese inmueble que inclúe o local que é propiedade do Concello. Como xa sobedes, porque aquí explicou no alcalde en xullo deste ano, a cesión deste local, o cambio deste local máis que cesión, que se fixo con esta empresa perpetuando por unha finca edificable en San Lázaro, convertiu este local nunha propiedade pública e como tal non pode estar suxeito a ninguna tipo de hipoteca ou obligación dese tipo, nin se pode vender. A acción que realizou esta empresa é hipotecar un inmueble que inclúe este piso, pero non dar notificación de que ese piso non podía estar incluído na hipoteca, ese espazo. Bueno, pois diante desa actuación do que nos chegou o aviso do xuiz no mes de xuño de 2017, pois o que iniciamos os trámites administrativos para solicitar que se declare nula de pleno dereito dita hipoteca, a maiores de que máis adiante podamos avaliar se iniciar ou non iniciar, que supoño que sí que iniciaremos accións contra a empresa por actuar con mala fe. E con isto demos conta da Xunta de Goberno. Alguna pregunta? Perdón? É que non sei cal é a pregunta. Non dice para actuar con mala fe da empresa. Hai mala fe por varias partes. Habrá que dirimilo judicialmente, pero no momento que tú inclúas e aceptas unha hipoteca, o sea, realizas como empresa e o banco acepta unha hipoteca sobre un local que o propio banco constituíu un aval uns anos antes declarando esa hipoteca, declarando ese local público e non suxeito a ese tipo de temas, pois ou hai mala fe ou hai un error de bulto.
De calquera xeito, entendemos que é unha hipoteca nula de pleno dereito e así o demandamos judicialmente. Cando colle aire cambeiro é que ven algo despois. Non. A margen de la Xunta de Gobierno, ¿hay algo que le pida a los reyes para este 2018? Personalmente, como grupo municipal. Que lle pediría? Pois que sexamos capaces de seguir avanzando no camiño que levamos, seguir mantendo o ritmo, seguir dándolle a volta a esta cidade que estaba moi necesitada diso, e que ese traballo que facemos, que a cidadanía se beneficie del e que saian adiante todos os proxectos que temos pendentes. Eu creo que con iso teñen traballo Reis para todo 2018 e parte de 2019. Algúna cousa máis? Pois moitas gracias.